Nací nunha cociña. Crecí nunha cociña que cos meus pais e a miña abuela. E iso máis ou menos, crees ou non, valo, vaiche chamando, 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 e hasta chega un momento que dices tú, pa dentro. A miña abuela era unha gran cociñeira. O estar a viuda nace no ano 52, cando a miña abuela queda viuda. E daquelas, pois, a vida era moito máis difícil e ela decide, pois, montar un pequeno bar para sobrevivir, que o meu pai tiña 8 anos. Aprendendo do meu pai, da miña mãe e da miña irmá. E agora, digamos, estou eu a cargo da cociña e estáse dando unha volta nova completamente. A clave da miña cociña é o produto. Ter o mellor produto que se pode atopar no mercado. Se pode ser quanto máis cerca de aquí, mellor. E sempre de pequenos produtores que ao final son os que che dan un produto 10 a un precio 10. E cousas que non podes atopar en ningún outro sitio de por aquí. Incentivamos unha economía a pequeno produtor. De feito está que todos os grandes cociñeiros de España teñen produto galego. Todos, e de pequenos produtores. A xente non quere quedar no rural, pero os que quedan no rural van ter o mellor produto de España, olvídate. A horta galega e o produto galego vai ser o mellor produto. Despois van vir de fora a facernos vos. E aquí no interior a xente que busca unha cociña tradicional, pero renovada. Tens que darlle un aire de vanguarda. Sintes unha responsabilidade moi grande. Pero unha cociña o mellor que é tú coller un plato tradicional, da zona e facelo a túa maneira, eso sí, puntos de cocción exactos, no que o produto che demostre todo o que che pode demostrar, pero cunha cocción tradicional. Hoxe en día, a Ribeira Sacra é un tesouro. Toda a Ribeira Sacra é un tesouro, Temos tesouros de restaurantes, temos tesouros de bodegas, temos viñedos que non hai en ninguna parte do mundo, temos calzadas romanas que non hai en ninguna parte do mundo, temos pontes romanas transitadas, as máis antiguas do mundo, e están aí que, pois, por desgracia, non hai desacordo delas. É un tesouro a Ribeira Sacra. E temos que agradecer de estar negra. A calidad de vida que hai no rural non hai nunha cidade. Aquí, eu que sei, aquí... É que a vida rural é maravillosa. Pero maravillosa. Tras 65 anos abertos, pois hai que tirar para diante outros 65 máis. Hoxe en día tens que mover moito. Tens que salir representando a Trives. Eu cando salio fora, eu salio como Anxo Trives. E Trives non é o meu apellido. Eu por a xente, conóceme como Anxo Trives. E sales fora, pois mira, e dices, de onde eres? De Trives. Sale representando o que onde eu me quixen quedar. Eu tiña claro que quería que continuar co negocio en Trives e non marchar para fora. Porque, a ver, o rural engancha. Para mí engancha. Isto é que mellor que traballar do que queres e donde queres.